aquí estamos, poñendo nestes regos por toda a Coruña, pola Coruña adiante, porque, xente toda, o día de novembro nos queda outra, temos que votar o BNG. Se queremos sobrevivir, queremos ter amor propio, queremos vivir neste país e vivir ben como é debido, non nos queda outra que votar BNG, é o que hai. Ademais, fannos repetir, pois veña, desta ten que ir, desta vai, veña, imos, ademais, mirade, o día 7, o xoves 7 temos meeting no Teatro Rosalía con Ana Pontón, Néstor Rego, María José Bravo e mesmo Paco Jorquera. Temos meeting ás 8 da tarde no Teatro Rosalía, un espectáculo fantástico nun dos mellores teatros do mundo. Así que venga, para facernos valer, que xa é hora, que ten Cantabria representación, por favor, se damos vergonza. A ver, vota de BNG, somos boas e xenerosas, así que veña, dale, que non nos mareen, que non nos mareen.